Bueno, rapazada, pois estamos aquí para falar de festas, porque, a ver, o que se dá, cada un ten que falar do que máis sabe. A cabra tira ao monte. Temos as Olimpiadas de Friol a finales de mes, pero antes as Galimpiadas de Tui, de Caldelas de Tui. A ver, cuéntame, eu coñézote por rumbo errado, pero esta xente quere saber o teu nombre. Bueno, chámome David Coimbra e son membro da organización da asociación Non Damos Feito, Non dá feito. Non damos feito. Aí igual me vou ter que meter eu tamén. que é complicado sacar adiante un evento así que vaya crecendo ano tras ano, entón somos a organización que organiza as Galimpiadas de Caldelas. E algo máis ou só as Galimpiadas? De momento só as Galimpiadas, o único Ben vos chaja, ben vos chaja. Bastante, xa moito evento pola zona. Bueno, pois contanos este ano que hai, se hai algunha novidade ou si bueno, é o mismo de outros anos, pero sempre se melloran cousas, ou si realmente sacades algunha cousiña nova este ano. Temos cambios, sabes, todos os anos hai o cambio que temos unha proba sorpresa. Ajá. Entón, todos os anos hai algo novo. Entón é difícil de entrenar para ela. Por eso é sorpresa. Ademais, temos probas tradicionais de xogos tradicionais, repartido ao longo a alguén que non sepa nada do que son as Galimpiadas. Xa empezando, porque tedes unha llama olímpica. A llama olímpica, de verdad. No... Pero é unha llama, non é un fuego, que é unha llama, o animal llama. Como ten que ser. Claro, O rural é o que ten. Quitámonos de antorcha, tede cuidado llamas... si vos chuspe, porque igual... Co calor que vai facer hasta sentaría ben. Esperemos que haxa bo día, que se poida celebrar este fin de semana, o día 12 e 13 de xuño. Sí que me comentou algunha xente, bueno, teño, non sei se sabes, pero me levo moi ben con Marper aquí, é que claro, ao ser viernes, pois que claro, había xente que non lle cadraba moi ben para o tema de... Porque claro, comezades o venres 12. Entonces, claro, había xente que ao mellor non podía participar por culpa deso, non? De que era venres. Pero bueno, claro, desenrola un pouco os xogos que hai, as actividades e bueno, non creo que peja aquí, vamos ter que preparar isto. Mira, quedou perfecto. A ver o que aguanta. Cuéntalle un pouco esta xintiña que é o que hai. Bueno, pois arrancamos o venres, día 12, a 7 da tarde co desfile inaugural das Galimpiadas, que aquí toda a xente, os equipos caracterizados, cada equipo ten que ir co seu uniforme, o pobo, caracterizado, uniforme, pode ser unha camiseta e un pantalón. Camiseta pero consulta. Creo que hai algo máis tipo entroido, unha medio entroidada, creo que hai. Hai xente que o ve moito, sí, pois dicen este ano vamos a ir disfrazados deste persoaxes, outros... Pero hai unha temática que vos propoñedes ou é a temática libre? Totalmente libre, que cada un pode... Contanos, por exemplo, algunha temática que levaran anteriormente. Bueno, tuvemos un equipo que viñeron disfrazados orientales, co dragón chino, co carfaldas... Eu non sei se recordo algún tipo... como eran estes que eran fontaneros... Que Mario Bros. De Mario Bros non hubo algunha vez? Era un equipo 100% feminino. E eran de Mario Bros. As Mari Bros. As Mari Bros. Vistes, aquí hai un ingenio. Ingenio, ganas de superación e cousas, porque eu vexo aquí 3 en raya, pulso, sacos, proba sorpresa e esquí de terra. Eso na segunda xornada. Bueno, a parte da... Non, un pouco por relatar as probas, non? Para enfrentarse. Pero bueno, continúa, non me pretendía cortar. Nada, tranquilo. Bueno, as Mari Bros, que, bueno, sempre foron alma da festa, moita troula. As Mari Bros. As Mari Bros. Este ano de que van non sabes, é sorpresa. Non sabemos todavía... Bueno, eu non vou poder ir. Quería chegarme o viernes, polo menos, pero non sei se poderei. Si podo, machego. Non vos prometo nada. Xa coñecer os sitios... Malo será que pa uns cubatas e pa un pulpo ou algo non haxa. Porque aparte é un ambiente moi chulo. Pero bueno, eso, que si eu non podo estar tampouco pasa nada, que non son tan importante, nin tan omnipresente como a xente pensa. Pensan que sí. Estás aquí, ali, en todos os sitios. Pero bueno, eso, intentaremos velo e disfrutalo. E nada, cuenta un pouco eso. Están os nosos caos, cuenta. Sí. Pois mira, arranca o desfile a 7 da tarde, salimos da Ribeira de Caldelas
e damos un paseo polo barrio, as dúas calles que hai principales. Sí, que tampouco isto é Manhattan, Bueno, temos río, temos puente, non é como o acueducto. Grove, que temos a calle 14. Depois non fixemos nin a 13 nin a 15, pero a 14 xa temos. E salimos ca llama en procesión. Ajá, coa llama. Bueno, en desfile. Coa llama olímpica, ten que ter un desfile. A procesión vamos a deixala para Madrid, para Papa e para isto. Ajá. Salimos en desfile acompañados ca charanga, ya xa música, o ambiente, festa desde o minuto cero. Entón recorremos as diversas sedes onde se desenrolan as Galimpiadas, que son a Ribeira de Caldelas, como ben dixen, ao bar a Capela, que ali se fan algunhas probas tamén. Tute e eso vin, non? Sí, na Capela facemos o tute, e rematamos no Chiringo Choróns, que ali xogamos a clásica RAN. Tirar ficha, puntería, estrategia. Ajá, xa, guai. E nada, o venres temos un par de probas, porque claro, como ben dis, o horario é un pouco axustado pola xente que traballa, sale do chollo, ten que chegar. Hai algunha xente que traballa, Sí, pero bueno, son as cousas do directo. O bo de ter equipos... Cada un no seu. Cada un ter equipos amplios que, bueno, os equipos se organizan, mira quen está libre este día, tal, para ter todas as probas cubertas. E tedes, por exemplo, por poñerche un exemplo, nas Olimpiadas de Friol hai paridade nos equipos. Ten que haber mínimo 6 homes e 6 mulleres. Polo que ti dixaches, hai equipos só de mulleres, o sea que habrá equipos nos que só hai homes e outros que sean mesturados, non? Correcto, aquí non está esa paridade, pero estamos buscando que as probas se van igualando axilidade, estrategia, que non enfocalo todo á forza. Entón imos pouco a pouco, non se pode cambiar todo nun día. Sí, aparte que as mulleres teñen igualdade, o sea, hai moitas mulleres que son moi fuertes. Totalmente de acordo, pero bueno... E aparte teñen non só a forza, nós todo basamos na forza bruta, elas tamén teñen habilidade e tamén teñen destreza e xa chegou, por exemplo, no gimnasio é que cando facemos algo tipo cross training, pero chamase de outra maneira, e me pegan un repaso, A ver, tampouco é que eu sea exemplo de nada, pero me refiero que non é só que tipo grande, este ten que arrasar con todo. Ou non? Totalmente equivocado, unha idea equivocada. Pero bueno, aquí o que se ven é pasalo ben, disfrutar cada proba. Non vamos a ganar. Gusta ganar, pero bueno, o tema é facer unha familia entre os equipos, a xente do pobo, público. Esa unión ao evento que busca é unir, máis que separar. Eu son moi partidario, de feito, sabes perfectamente que desde que se comentou o tema das Olimpiadas Rurais, que son as Olimpiadas Rurais de Galicia. Son en Friol, pero preténdese globalizar, non? O que é toda a nosa terra. E sempre fun moi pro deso, porque creo que é o que falta. Que as diferentes Olimpiadas que hai, rurais, en Galicia, Couzadoiro, Bos, Ensada, en outros lugares, por exemplo, hai moitos sitios que non son Olimpiadas, pero que si se fan xogos populares, como pode ser no Pazo de Mos, o sea, no Son do Pazo, en Mos, en Salvaterra na Sementeira. Entón, eu creo que deberíades vos tamén formar un equipiño e achegarvos hasta Friol. Este ano non, porque xa está pechado. De feito, creo que se pechou o cupo en 5 minutos, así que xa estaba todo o mundo... Pero bueno, o ano pasado viñeran uns de Sada, que hai unhas Olimpiadas ali, eu non tuve a oportunidade de velas aínda, e este ano volveronse a apuntar. E veñen outros de outro lado, me dixo a organización. E eu creo que ao final esta comunidade que vos creades, e que en Couzadoiro se crea, e que se crean nos outros lugares que se forman estas actividades, creo que debería irse sumando a un evento finalista, non? Porque ao fin e ao cabo, claro, un evento como máis grande, como máis nacional, falando de Galicia, e eso creo que vos propoño, eu non son parte da organización, pero sei que eles secundan as miñas palabras, que intentedes, pois, se non varios, polo menos un equipiño, porque tamén vos axuda a vos. O sea, se xente de alá
tamén para que coñeza o voso evento, porque habrá moita xente que non coñeza o voso evento. Entonces, se vos participades en olimpiadas de outros, digamos, entre todos os equipos de aquí, facer un equipo pois un pouco máis pro, e ir a participar ás outros, tamén chamades vos a xente para o voso evento, non? Entonces, eu creo que por recuperar certos xogos que non se están perdendo, sí, que hai que pôr en valor e volver a sacalos. E outra por crear esa comunidade, pero o que che digo, como menos local, sabes? Como máis da región, da nosa terra, non? Entonces, bueno, parabéns, porque xa levades uns aniños. Esta é que non vexo... A sexta edición. A sexta. Non o vexo así por ningún lado. Bueno, pois son 6 anos, é traballo, é constancia. Teño pasado por ali. Este ano tiña idea, o que pasa que me saliron varias cousas e ao mellor o viernes un ratiño, si podo me chego hasta ali. E eso, intentar colaborar no que se poida, que nós, evidentemente, tamén cobramos polas cousas e tal, pero non é o único fin neste proxecto, non? Entonces, o que buscas é divulgar a cultura, claro, sí, e os nós eventos. pretendemos divulgar e axudar a que non se perdan cousas, non? Entonces, como vos o facedos, nós intentamos apoiar, entendemos que tedes os presupuestos que tedes e moitas veces nos chegades a todos os lados. Nós, no que podemos, sin ánimo de lucro, colaboramos. De feito, bueno, estamos facendo un pouco isto por amizade e por ese fin, pero eso, eu quixera que isto non quedara simplemente en promocionar un evento, sino en intentar crear unha irmandade cos outros eventos que é o que che digo, hai eventos que non son propios dos xogos, senón que é un festival no que se insertan xogos populares. Bueno, ir tecendo pontes e ir creando esa sinerxia, claro, e que ao fin e ao cabo, pois, vos vaiades a Salvaterra, vaiades a Mos, por que non ir a Couzadoiro, ou ir a Sada, ou ir a Friol, e que todo eso, ao fin e ao cabo, medre. E de repente van salindo unhas olimpiadas en Viveiro, outras olimpiadas en Cuspedriños, e ao final, pois, hai máis equipos, hai máis interés, e, bueno, ao final, pois, chega a máis xente, non? Eses xogos, chega a máis xente esa comunidade, e eu creo que é interesante traballar nese sentido, non? Entonces, pola parte que vos toca, gracias, nós desde aquí vos damos as gracias, porque se non houbera xente que traballara nesa parte, nós un pouco tampouco tendríamos pois ese material para difundir. E nada, se queres contar así algo máis. Bueno, vai ser un fin de semana que, como comentamos, xa ben bo tempo, xa vamos a disfrutar de calor, co río ao lado para quen quera refrescar. Xa metechedes os ovos de Santa Clara, falaches con Pemán e todo arreglado, non? Todo está feito xa, falamos con Metogal que poña o sol en Galicia ese fin de semana. Bueno, pero que Galicia é moi grande, fai falta moitos pequenos soles. Os soles o vamos a ter participando. Huevos fritos, como di alguén que eu conozco. Eso, que son xogos populares, como sabes, e aparte temos música, porque tamén hai que desconectar, recuperar forzas, temos gastronomía. O terceiro tempo é máis importante que as dúas primeiras partes. A veces alóngase máis que a competición, pero hai que estar ali. E quenes temos aí para animar? Bueno, temos o venres temos un grupo que se chama Non Alcanzas, un grupo de aquí de Tui, e o sábado temos a The P-Ladies. Aparte, cada día cun DJ, temos a DJ X o venres e DJ Amarok. O sábado, que xa estuvo con nós, un galímpico máis que colabora bastante con nós, portase ben, e a gastronomía a cargo de nosos amigos dali de Caldelas, da Asociación Ainsua. O sea, que non vai faltar de nada. Festa, bueno, pues nada, música, vos animamos para apuntarse, xa irán tarde, xa estará todo pechado. Equipos feitos. Pero iso non quere dicir que non poidades disfrutar
da música, da comida, da tensión dos eventos, porque, claro, de repente poñémonos a tirar a corda e surge... E tamén se tira desde fora, claro, por veña, eso, veña. Aí a pasión tamén se vive, non só se vive o que está agarrado á corda. Pero, ademais, hasta o público pode levar premios. Sen estar inscritos, participan nas Galimpiadas. Moi ben, moi ben. Hai un premio que se chama o GMA, o Hicha máis aplomado. Máis aplomado. Máis aplomado. Pero bueno, non vayas por aí, que te miro. É unha persona que disfruta das Galimpiadas, que viva, que represente os valores galímpicos, o sea, boa conducta, que disfrute, que baile, que anime. Isto pode ganar un membro de calquer equipo ou unha persona do público que este ali disfrutando todo o fin de semana. A ver, para aplomarse primeiro habrá que desplomarse. E unha vez que estás non desplomado no chan, sino xa sin plomo. Bueno, primeiro hai que perder o plomo. Para aplomarse primeiro hai que perder o plomo. Non me vayas por aí, vamos a que se desploma de gastar as energías animando, de vivilo, de bailar. Bueno, queríamos puntualizar, nada máis. Queríamos puntualizar. Bueno, pois un placer, David. Pois na, José, como sempre. Nada, si queredes ver cousiñas chulas, fotos, conocer eventos, Rumbo Errado. E, bueno, pois agora estamos inmersos nas Galimpiadas. Xa estamos aquí a volta da esquina. Veña, unha apertiña rapasada. Vémonos. Xa cho dixen. Sempre.